días a todas e a todos. Vamos a dar comezo a sesión plenaria extraordinaria e urxente. Primeiro, a exposición de motivos para votar a urxente, notificar o xefe da sesión. A día de hoxe existen facturas registradas en parte que non poden ser aprobadas pola alcaldía. Todas elas corresponden ao capítulo 6 de gastos que non puido ser obxecto de prórroga orzamentaria. O crédito foi habilitado posteriormente coa tramitación dunha modificación orzamentaria entre aplicacións da mesma área de gasto, pero a aprobación das facturas corresponde ao pleno corporativo mediante a aprobación dun reconhecemento extrajudicial de crédito. Para que as facturas se poidan aprobar e aplicar neste exercicio deben ser aprobadas antes de que este finalice. No caso de convocar o pleno cos 2 días de antelación as facturas non poderían ser aprobadas neste exercicio. Elección do xuiz de paz. O prazo para elegir o xuiz de paz do Concello de Lousame remata o día de mañá 27, o sea, o día de hoxe, 27 de 12 de 2018. Esos son os motivos. Por todos estes antecedentes, vamos a someter a votación. En cambio, se Sí, a notificación da urxencia. Votos a favor. Vamos a primeiro, o segundo punto, aprobación sobre o todo do REC. Aí está na lista de facturas, que unha é unha memoria do teléfono móvil, outra son canastas de minibus que quedan imprescindibles para que comenzara nas escolas deportivas a xogar, que non tiñamos canastas no poli. Un teléfono que se estropeou, por lo menos non recibía as miñas chamadas, cousa que me enfadaba bastante hacia ese teléfono, como casi todos os que chamamos en noche poli, e a proposición de ordenadores na Casa da Cultura. Os acordos a tomar son aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de crédito número 12.218 dos documentos justificativos de gasto anteriormente indicados. Segundo, aclarar o pago dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo de intervención Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a favor, abstencións. Xa non digo silente. O terceiro punto, elección do xuiz de paz. Bueno, cada 4 anos, a documentación están as características de reunir, as incompatibilidades, as prohibicións, e son a convocatoria, o sea, está para xuiz de paz e para sustituto do xuiz de paz. E ainda que nós consideramos que para o sustituto do xuiz de paz en Lousame nunca se deu a necesidade, dado que no mes de agosto é un mes inhábil para o que son os procedimentos relacionados co xulgado, e desde o 97, que creo que está esta persoa desempeñando o posto de xuiza de paz, nunca se deu. Non se tiña que haber convocado, seguramente, pero, bueno, foi convocada a praza. Vamos entonces a facer, vamos a pasar a votación, propoñendo a Dolores González Castro, está na documentación que se xuntou a documentación dela, como xuiza de paz, e despois votamos o do sustituto. Votos a favor do nomeamento de Dolores González Castro como xuiza de paz. Espera un momentino. Sí. Ela se presenta as dúas cousas. Claro, ela se presentou as dúas, pero non pode ser sustituta de si. Claro. Pero ela non Era, pues, claro, os candidatos para titular, pero non me dere conta cando li a documentación de que se presentar a xuiza de paz. Ben, votos a favor de Dolores González Castro para ser nomada xuiza de paz. E agora se presentou para ser nomado xuiz de paz sustituto Joan Evans Pin. Por eso que antes expuxe, se metemos en ninguna profundidade, que tamén se pode ver, veríamos, votos a favor de Joan Evans Pin para ser nomado xuiz de paz sustituto. Bueno, non sei se hai algo que comentar por respecto. Abstencións. Pois moitas gracias e levamos esa sesión
bueno, aproveito